Un cento de embarcacións participarán este domingo na 7ª edición da Bandeira de Bateis do Concello de Ribeira. As probas darán comezo ás 11 da mañá no campo de regatas habilitado entre o Porto Exterior e Insua. É unha proba que pertence á Liga Galega de Bateis. Esperamos poder contar con todos os clubs, xa que, as primeiras previsións do tempo non son moi boas. Esperemos que nos deixe realizar a proba. O ano pasado, e máis este ano, contamos con alrededor de 500 deportistas sobre unhas 100 embarcacións e esperamos poder volver a contar como mínimo co mismo número de participantes. Dende o Concello animan a veciñanza a chegarse ata a proba para coñecer o gran potencial dos remeiros ribeirenses. Mostrar que ten moita potencialidade non só dentro das rías, senón tamén nese club de remo náutico de Ribeira que adestra constantemente en Aguiño e, por tanto, tamén sabemos que son unhas participantes de primeira categoría, non? Para todas as persoas que nunca viran unha proba destas, animalas a que veñan a Ribeira, que desfruten dunha proba que é tremendamente positiva, ilusionante e que se ve que os rapaces e as rapazas compiten de maneira moi sana, non? A proba enmárcase na Liga Galega de Bateis. Os organizadores agardan que se poida celebrar sen incidencias, posto que as previsións meteorolóxicas non son moi optimistas. Na pasada edición, o campo de regatas tivo que trasladarse ata a praia de Coroso por mor do vento.